Non se sorprendan, a cría de roedores xa ten o seu reflexo en Galicia. Unha empresa das pontes dedícase a cría destes animais e se vende preto de 7.000 exemplares cada mes. 20 especies de roedores diferentes que poden variar entre os 60 céntimos e os 200 euros. Isto é o que ofrece Xaraleira, unha empresa pontesa de cría de roedores. A idea de montar esta empresa pues, surgiu un pouco Así por casualidad, era una afición que tenía y vi que había ahí un pequeño nicho de mercado y me decidí a probar. Esta peculiar industria, la única que existe en Galicia y prácticamente en toda España, vende alrededor de 7.000 ejemplares cada mes. A mayoría de ellos destinanse a alimentos en zoológicos de toda España, también de Portugal, en centros de recuperación de animales. Otros como estos que tenemos aquí, tan solo se destinan como mascotas. Ratos e ratas comuns enchen a maioría destas 900 gaiolas. Destínanse a alimentación de aves e reptís. Pese a non existir demanda en Galicia, si atopamos algún comprador. Son moi difíciles de encontrar as ratas por aquí, porque como ratiños, gerbos ou hámsters, sí, pero rata é moi difícil de encontrar. A cría de roedores require espazo e, ademais, ampliar o número de especies. Outro proxecto, e aí corrijo os fallos desta de, de nave. E bueno, y también quiero meter otras especies. Digamos que es ampliar un poco el, el, mercado porque el de estos animales ya está un poco saturado. O seguinte paso para esta empresa é a comercialización de roedores conxelados. Bueno, en realidad, a ver,